Ora, ou confesor? Cales son as súas tribulacións? A que tormentos se enfronta? Pois imos xa cun programa de radio de noite que bautizamos precisamente así, Alba de Noite. Boas noites, aves nocturnas. Benvidos unha semana máis a Alba de Noite, o espazo onde todo ten solución, menos o wifi da casa da túa aboa. Aquí, entre risas e segredos confesables, lanzámonos ao abismo da incerteza para axudarche con esas dúbidas existenciais que só se volven claras ás 2 da mañá ou despois de 2 chupitos de licor café. Problemas amorosos? Claro que sí. Inseguridade sobre o teu peiteado? Por suposto, pero non te preocupes, temos respostas para todo, e se non, inventámolas. Produción, o que escribiu isto que se vaya buscando vida de outra cousa, Antes de empezar coas mensaxes que nos mandaste de seu WhatsApp, teño que lervos unha carta moi especial que nos mandou Armando Ameixeiras desde Betanzos. Armando, que bonito e que rural, un nome que se está perdendo. Vamos a ver o que nos manda Armando. Vos non podedes velo, pero Armando mándanos unha foto... Armando é guapísimo, parece un San Luis. Vamos ver que lle preocupa Armando. Querida Alba de Noite, cando me meto na cama sempre boto 2 ou 3 gases, sobre todo no inverno, para estar máis quentiño e a gusto. Non é nada raro, non? Pero o problema non é este. Resulta que empecé a traballar nunha conserveira e agora os meus peidos cheiran a mexillóns en escabecho. Perdón, sigo lendo. O caso é que a miña muller é alérxica aos mexillóns e mándame todas as noites ao sofá. Estou desesperado. Que podo facer? Pois data, deixar de botar gases non é unha opción. Querido Armando, tes 3 opcións. Podes comer chicles de menta, podes cambiar de muller, inda que claro, vendo a túa foto non vai ser doado. Ou podes deixar o traballo, inda que tal como está a cousa non xo recomendo, meu rei. Así que ti verás. Un minuto que a gran Talía e volvemos. Siento un olor, algo familiar, algo podrido, apestoso de verdad. Aunque lo sacuda o me tape la nariz, es muy resistente pues nunca se va de aquí. Este gas no se puede negar, salió de un cuerpo de este lugar. Pero non había outra canción, de verdad, menos mal que vídese a traballar gratis, porque que senón... Pois seguimos con Alba de Noite. Vamos ca primeira mensaxe que nos deixastedes no noso WhatsApp. Hola, Alba de Noite, son Francisca, de Betanzos. Estou desesperada. Paso todas as noites escoitándote porque non pego ollo. Resulta que o meu home... Armando, para! Deus bendito, Armando, estás podre. O sofá, Armando. Demo, xa me está hinchando a lingua. Armando, Armando! Bueno, isto xa cheira. Hasta aquí, Alba de Noite. Mañán xa veremos se veño a facer o programa. Así que, aí vos queda boia. Moi ben. Non era nada fácil, non era nada fácil este